Moivos días, moivos días a todas e a todos Espero que os que esteades de vacacións esteades disfrutando moito todo o voso tempo libre tan necesario e os que ainda non estades de vacacións, pois que a espera se vos faga moi cortiña Estamos nestes días eh, inmersos no debate no debate e na decisión do voto Para estas eleccións do día 23 o domingo é importante hoxe, día 18 de xullo, non esquecer a memoria histórica e eh, coñecer eh tamén eh as repercusións que tivo ese golpe de estado do 18 de xullo do 36 e todas as repercusións que están tendo a día de hoxe. Eh, esa posibilidad de que a extrema dereita se infiltre e apareza xa eh, neses coalicios co Partido Popular nun goberno do Estado por primeira vez dende a transición. É importante resaltar eso, é importante tamén recordar que Mariano Rajoy se eh, presumía deses 0 euros para a memoria histórica, Eh, é importante tamén entender como queren manipular a historia, como dende certas organizacións políticas queren facernos esquecer eh, toda esa inmundicia e todos esos recortes de dereitos, eh, eh, esa imposición de visións, eh, esa eh esa España monocolor que que queren eh de novo repetir nestas próximas eleccións. Por lo tanto, o voto do 23 de xullo vai ser un voto importante, vai ser un, un voto moi relevante, máis que nunca. Por lo tanto, dende aquí dende está apasionado o mundo de Pilar Aymara, animarvos a participar das eleccións, animarvos a exercer a vosa responsabilidade eh, como cidadáns a votar e a votar por forzas progresistas e por forzas que eh, defendan as libertades civiles e a pluralidade política que é moi importante defender a pluralidade política máis que nunca agora mesmo eh, fala moito desa, eh, deses, dese, como lle chaman, goberno Frankenstein, non? estaban falando o Partido Popular moito ese goberno Frankenstein. En democracia é importante buscar consensos, é importante falar con todas as forzas políticas, é importante chegar a acordos, é importante respetar todas as visións e todas as realidades que existen no Estado. Eso é democracia, o diálogo é democracia. O que non ten sentido e o que é absurdo e antidemocrático é querer ilegalizar organizacións políticas porque non che gustan o que defenden cando están completamente legales. En democracia hai que escoitar, hai que saber escoitar eh, e elevar o tono. E o que estamos vendo é un debate bronco, por parte de certas organizacións políticas de persecución, de sinalización, de xente que é diferente. Xa vimos nun meeting de Vox, onde quixeron facerse moi valientes, porque en grupo sempre son moi valientes, eh, atacar a xente LGTBI que estaba manifestándose. É importante defender os dereitos e as libertades sacadadas ata agora, é importante defender as minorías, é importante iso. En democracia é importante, é importante defender os dereitos humanos. Eh, ser consciente de que hai organizacións políticas que non están defendendo iso, que nunca o van defender. E peor aínda, xente que supostamente si sí o defende, pero quere facer Eh, unha presentación blanqueada do fascismo e da eh, e desa, eh, España rancia que defende solo a unha grande e libre que vai en contra dos dereitos dos gays e lesbianas, que vai en contra dos dereitos das mulleres, que vai en contra dos dereitos das políticas sociales. Bueno, pois eso é importante que o teñamos en conta, é importante que sexamos conscientes de que hai eh, unha, eh, un perigo real, un perigo real, E o máis importante para nós, para aquí, para Galicia, é entender o que está pasando no Estado neste momento. Parece que ata agora había xente que non eh, sabía quen era o señor Núñez Fijó, parece que había xornalistas que non se decataban desa de Eh, campañas desas campañas de desprestixo, apertura de expedientes contra xornalistas moi profesionais e moi vos que non quixeron mirar o que estaba acontecendo a, en Galicia dende o 2009 e agora decátanse de que o señor Feijó é pois, pouco menos que un mentireiro con patas Unha persoa que encima, aparte de mentir, ratifícase na mentira, bota balóns fora, non pide disculpas. E é como tramposo que di eh, eu non estou facendo trampas, estou facendo innovacións sobre as normas e sobre a marcha para millorar o xogo. Eh, o señor Feijó sempre mentiu, o señor Feijó sempre tivo atada e amordazada a prensa, sempre tivo amenazados a moitos xornalistas, sabémolo moi ben en Galicia, e esta non é novedade. O que é inaudito é que unha persoa con este calibre, con estes principios, con esta falta de ética, poda chegar a ser presidente dun Estado. Eso é importante telo en conta, É importante saber e recordar pois todas estes recortes as privatizacións que fixo o señor Feijó en Galicia, toda esa, todos esos insultos á cidadanía que se manifestaba para exixir uh, uh, máis sanidade pública, menos recortes en educación, máis dereitos lingüísticos, que xercera as competencias da comunidade galega que non o fixo, non pelexou por Galicia. E aquí xa vou explicar o que vos teño explicado moitas veces. Dende esta página do mundo de Pilar e Mara sempre comparto debates de, do Parlamento, de distintos parlamentos, do europeo, do galego, do do Estado, E é importante ter unha voz con carácter, voces con carácter e con carácter galego en Madrid. É importante, importante, moi importante o traballo que fixo nesto rego durante estes últimos anos a persoa que máis pelexou polos intereses de Galicia, a persoa que explicou que era o que estaba acontecendo en Galicia, a persoa que tuvo múltiples iniciativas. Acordábamos que Feijó estivo no Senado e durante todos estes meses estivo cobrando un salario enorme e non presentou ninguna soa iniciativa no Senado referente a Galicia, el sendo senador por Galicia. Polo tanto, tende en conta eso, tende en conta que non vale ter deputados dende Galicia si logo calan a boca e a, a e asumen as directrices de Madrid. Necesitamos un grupo galego forte, necesitamos palabras fortes, necesitamos eh, carácter galego en Madrid, xente que nos represente, xente que fale por nós, xente que pelexe, que sea clave para que as políticas sociais continúen sendo unha, unha salvaguarda para, para a maioría de nós. Polo tanto, eu dende aquí, eu decirvos que vou votar en, en clave nacionalista, que vou votar a Néstor Rego, e o que me corresponde pola provincia da Coruña, vou votar ao Bloque Nacionalista Galego. Estou moi contenta de como Néstor, sorprendida, ademais, de como Néstor Rego foi quen de defender Eh, con, con todas as discrepancias que poda ter con él pero que foi quen de defender os intereses de Galicia eh, e creo que se merece non só unha oportunidade, senón que tamén xente como noa presas merece unha oportunidade en Madrid porque ademais eh a confianza de xente que traballa moito e que traballa ben, como fai tamén Ana Miranda en Europa, eh é fundamental para nós, é fundamental para un país, para unha nación como somos a nación galega que desgraciadamente temos moi pobres representantes os que temos e os vos que temos temos que protexelos e temos que promovelos eh, para min como galega é eh, vergonzoso ver o espectáculo que estaba dando xa non só Mariano Rajoy senón tamén o señor Feijó eh, insultame a intelixencia Eh, escoitar a certos eh, xornalistas madrileños eh, bueno, pois, estar sorprendidos agora co, co modus operandi de, do señor Feijó eh, necesitamos que Galicia teña peso eu estou orgullosa de ser galega e necesito que Galicia teña peso en Madrid porque merecemos sí. moito máis merecemos xente que nos represente e que represente o millor de nos non o peor de nos e un último inciso Sobre esta polémica que vistes agora sobre a Silvia Inchaurrondo, que é unha xornalista como a Copa de un Pino, é unha persoa superprofesional, é unha persoa que é moi valiente como debería ser todo xornalista, e que foi quen de recordarlle ao señor Feijo que estaba mentindo. Eh, que esta situación sea noticia, xa é... Significativo de como está o xornalismo no Estado E quero recordarvos, porque estuve vendo chios eh, tweets de señor González Pons Que xente como González Pons que agora vai de moderado Foi quen de interferir en procesos democráticos Foi quen de soltar bulos, eh, fake news E é o que utilizan cando saben que van perdendo Que o señor González Pons, o señor Hernando, o Miguel Ángel Rodríguez ou quen sexa incluso xente de Vox, pero especialmente e especificamente neste caso, xente do PP, este amenazando a xornalistas con perder o traballo porque fan o seu traballo que o que teñen que facer contrastar datos e ofrecer os datos correctos, eso é o que debe facer un xornalista. É o máis baixo que pode facer o Partido Popular e que desgraciadamente leva facendo aquí que leva facendo aquí en Galicia de hai anos. O señor González Pons debería ter un pouco máis de decencia e ética. E recoñecer que cando se equivoca, se equivocan, se rectifica. E o señor Feijó debería pedir disculpas públicamente a xornalista Silvia Inchaurrondo, non só por poñer en dúbida o que ela dixo, senón despois por confirmar que o que dixo ela era o correcto e darlle a volta de xeito que aquí non pasou nada. Entón, tenden moito cuidado con esas mentiras de feijoas hemerotecas, como vos digo, sempre son importantes, son moi importantes, e por favor, ide votar o domingo, Ainda que sea a primeira hora da mañá e logo marché desa praia ou de festa e fagamos historia unha vez máis defendendo as libertades, os dereitos humanos, as políticas sociales e, sobre todo, enfrentando o fascismo, porque o fascismo se enfrenta e debemos enfrentalos, porque senón mal vamos. Eh, Moitísimas gracias de novo por seguirme, moitísimas gracias polas vosas mensaxes e desexo vos un moi bo verán. Cuidade vos moito, por favor, precaución nas estradas, recordade que andamos moi acelerados, eh, cuidade vos moito, disfrutade moito e vémonos, seguímonos vendo nesta página do mundo de Pilar Aymara. Hasta logo.